Bueno, é unha sociedade civil, sí, unha pequena empresa, unha asociación de autónomos que ten por obxectivos levar a cabo proxectos educativos para dar cursos, aulas, escola de verán. Pensamos durante o inverno tratar de seguir cunha pequena academia ou con dar clases particulares e digamos que a outra pola do proxecto ou do PCE, ainda que suene así un pouco tal, serían os proxectos culturais. Pensamos sobre todo en organismos como concellos da zona e tamén poderían ser colexios, institutos e demais. A idea é ir xerando unha serie de proxectos que traten de cubrir determinadas necesidades que os poderes públicos hoxe non están a desenvolver e tratar de implementalos coa colaboración, neste caso do sector público, como podrían ser a través de institutos, de educación ou de concellos. O proxecto de escola de verán o que fixemos foi acceder a unhas subvencións da Xunta canalizadas por medio do Concello que están enfocadas a evitar o fracaso escolar. Entón se nos cede o colexio aquí de Corcubión as instalacións e nos desenvolvemos un programa educativo coa axuda do Concello desa subvención para tratar de preparar os rapaces para os exames de setembro, que podan entrar máis ou menos preparados para facer a ESO de adultos, provas de FP, e logo desenvolvemos tamén actividades paralelas como clases de speaking, oral, inglés, clases de guitarra, obradoiros, tratar de crear unha escola diferente, alternativa. Bueno, penso que temos algúns dos membros do proxecto de Escola Verán temos a vinculación de formar parte da asociación da Universidade de Cromática, pero penso que en xeral somos xente da zona, xente que estudiou en Santiago de Compostela, en A Coruña, non? Esta materia bruta que abunda na Costa da Morte, non? Que son os licenciados sin nada que facer, non? Entón, nos juntamos e con diferente formación, co requisito de ter, digamos, a experiencia necesaria, pois somos eso, non? Xente que tiña a capacidade de poder levar adiante este proxecto. Dende a miña parte, por exemplo, estudiante de Historia en Santiago de Compostela, e con alguna formación alternativa en inglés, así está, e me encargo desas materias na escola, por exemplo. Que penso que é un proceso, non? Chega á universidade con expectativas laborais, no meu caso era dedicarme á docencia académica dentro da propia universidade, pero según van pasando, vai tendo conto, según as circunstancias van cambiando, pois tens que ir cerrando portas ao mesmo tempo abrindo outras. Entón, cando chegas ao último ano, mellor te ves un pouco máis lonxe do teu objetivo primeiro, pois tes dúas opcións, ou te argallaste a argallar o teu traballo, inventarse un traballo, ou andar buscando aí non que caigas actualmente, non? Porque un tío que saca socioloxía ou que saca ciencias políticas ou historia o ten bastante complicado nese aspecto laboral. Tamén a pregunta que habríades, non? Que axudades con este proxecto? Bueno, pues tamén nos axudamos a nós, quero dicir, esta é a idea. De cara ao inverno, pensamos en moitas cousas que teñen que ver co que estamos facendo no presente na UCV, pero que entendemos que podrían ser proxectos que non nos daría culpa, digamos, por decirlo de alguma forma, cobrar por eles. É dicir, montamos un ciclo de cine, non vamos a cobrar entrada. Facemos un club de lectura, non imos cobrar entrada. Uns encontros de filosofía, non cobramos entrada. Pero quizáis poderíamos sernos xestores, se me ocurre, de mellor algún taller de teatro, ou algún taller de tratamento de algún material, ou algunhas charlas en institutos sobre, penso, concienciación medioambiental, penso en Raquel, algunha amiga, tal. E nese sentido, pois, un pouco traballar con profesionais que poderían desempeñar esa actividade e nos encargarnos do deseño e da xestión e do seguimento dos proxectos. Pero tamén como auténticos soñadores tamén temos proxectos suicidas, é dicir, temos o proxecto de tratar de rehabilitar o castro de Corcubión, por exemplo, suicida por completo, porque está en fincas privadas e todo eso, pero bueno, nós temos moitas ideas, así que
según vai avanzando, iremos vendo o que sale daqui. Bueno, pois, antes de proxectos culturais e tal, naceu a Universidade Cromática, que incluso a Universidade Cromática ten uns orixes que son ilegais, entón non podo dicirlos. Entonces, a cuestión é que é a Universidade Cromática. Pois, a Universidade Cromática é unha asociación cultural formada por xente que ten un gusanillo e que non para quieto, entón temos que inventar cousas. É dicir, nós estamos aquí na Costa da Morte, quizás non tanto agora, pero sí fai uns anos, isto pois era un pouco así un páramo, non? Entonces, nos pensamos, estamos sempre agardando que algo que facer, bueno, pois entón formamos unha asociación e nos inventamos clubes de lectura de 2 persoas, ciclos de cine que vayan 3 personas, e nos empezamos a inventar cousas para pasar nós o rato. E se alguén ve, cojonudo. Un pouco o espírito pan, sabes? O espírito pan, pois sí, claro, o espírito pulgar, que do punto pan que non se ten que inventar aquí en Carteló, senón ese pan de decir, fai no ti, sabes? Colle fai no ti, non hai, pois, fajo. Limitado por cartos, por xente e por... pero a forza, non? A forza é o que está. Como decíamos, comentamos antes, rapiñando un pouco daqui, un pouco de lá, que se tira isto e que nos aproveitamos, que se está no ayuntamento e non usan e que, pois mira, que vão tirar con este sofá o queredes. Pois aquí temos unha sala de cine, unha sala de lectura, unha sala de estudio, temos de todo, unha maravilla. Non quero dicilo, pero mellor en novembro hai que pechar o chiringuito. O que si é positivo no noso caso, bueno, un aliciente, é que penso que imos a ofertar algo que polo momento aquí ninguén oferta e que ninguén ten máis ilusión que nós. Entón, nese sentido, temos terreo gañando. Se non hai colaboración por parte dos que inicialmente pensamos que son os colaboradores principais, que sería o sector público, a iniciativa únicamente privada me parece, ademais de arriscada, moi complicada de levar adiante.